A xornada da Liga ACT dará comezo este domingo ás 11:30 no Peirao de Cabo de Cruz coa saída das 8 tripulacións femininas que disputarán a quinta bandeira de traíñas Rianxeira. Posteriormente, a partir das 12:20, disputarase a 36ª bandeira Concello de Boiro, con 12 embarcacións que medirán forzas nunha regata a 4 longos. Que comezará ás 11:30 a tanda femenina e acto seguido ás 12:20 a Liga Euskotren. A regata será acompañada por os barcos de autoridades da ACT e polo barco do Club de Empresas do Club de Remo de Cabo de Cruz. Na Liga Euskotren participan 8 embarcacións femeninas, contando xa a anfitriona, e na Liga Euskolabel, tamén contando a embarcación anfitriona, son 12 embarcacións. Dende o Club de Remo de Cabo de Cruz quixeron agradecer a colaboración dos patrocinadores destas dúas bandeiras, tanto o Concello de Boiro como o Gealsa Rianxeira, que permiten celebrar na localidade dúas probas da mellor liga de remo a nivel nacional. E a todos, antes de nada, darlle os parabéns ao club por estar un ano máis aí competindo con máximo nivel de remo de España, cos mellores clubs. Leva aí moitísimos anos, están facendo un traballo excelente e, bueno, xa van 34 anos allá. Seguiremos apoiando este tipo de deporte e o club, como non podía ser de outra maneira, dende o Concello. E, bueno, tamén darlle as gracias á empresa Gealsa tamén por esa bandeira femenina, que xa van alá 5 anos, e tamén por apoiar, como non podía ser de outra maneira, o noso clube daqui de Boiro. Como entidade patrocinadora da bandeira femenina, temos que decir que somos os patrocinadores do remo femenino galego dende os seus inicios, case que xa cando era a tripulación de Galicia, aquelas primeiras bandeiras de Euskotren, non nos esquecemos que fomos nós que nas gañamos dende Boiro, e a primeira bandeira da concha femenina tamén é galega, tamén foron as nosas rapazas as que a ganaron. Así que, como ben decía o presidente, o domingo é un día de disfrutar, e disfrutar todos, apoiando o remo, apoiando os rapaces e, sobre todo, vivindo esa grande oportunidade que temos de ter dúas tripulacións na mellor liga de remo de traiñas. O remate das probas deportivas haberá unha degustación de bonito e unha mexilloada para todos os asistentes.